Proba diso é a peza que se vai interpretar a continuación. Nas nosas recollas atopamos co gaiteiro Francisco Villariño Ojea, máis coñecido por Paco Discornabois, que interpretaba Suerte Loca dun gran compositor argentino chamado Agustín de Lara. Paco lle daba o seu xeito e interpretaba a ritmo de pasodoble. Xoan Porto recolleu o legado de Paco e fixo este arranxo así de fermoso.